A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro non puido sumar no seu desprazamento a Beade e encaixou unha dura derrota fronte ao Lóstrego. O equipo barbanzán viuse superado xa na primeira metade e, malia mellorar tras o descanso, non foi quen de reverter o marcador. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro chegaba a Beade consciente da dificultade do encontro ante un rival que pelexa polos primeiros postos. O partido complicouse moi cedo. As locais impuxeron o seu ritmo e aproveitaron os momentos de menor intensidade das boirenses para abrir fenda no marcador. Ao descanso, o resultado xa era de 4-0. Tras o paso polos vestiarios, o conxunto barbanzán reaccionou. Mellorou a súa presenza ofensiva e comezou a chegarse con perigo á área rival, ofrecendo unha imaxe máis competitiva. O gol da honra chegou na recta final, obra de Eucal, pero a alegría durou pouco. O Lóstrego respondeu axiña cun novo tanto, pechando o encontro co definitivo 5-1. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro xa pensa no vindeiro compromiso, no que buscará resarcirse fronte ao Bergantiños.